Pois aquí estamos con Monxardín en Padroso, neste maravilloso día ante o Carballo. Monxardín, como podemos decir que é este día? Este é un día histórico, porque é un día do comezo de algo. Esta xuntanza que houve aquí de 200 persoas ou así, con este ambiente festivo tan maravilloso, esta ponte entre literatura, entre música, entre xente do común, pois é unha maravilla. Fronte a outras actividades culturais que hai semellantes, de reunións no medio rural, de festas así concebidas, pois esta é unha nova que eu a verdade creo que terá futuro, porque se move ao redor da vontade, da ilusión e dunha cousa tan maravillosa como é a natureza, de Galicia, significada no Carballo, que a nosa árbore tótem. Árbore tótem. E a natureza tan cerca da poesía, verdad? De da música. A poesía, a natureza é o mesmo. Non hai unha poesía do metal, é difícil. En cambio, poesías así deste mundo... Aquí estamos con estes espontáneos. Hola, nos queda la corona muy soy bien. Soy un espontáneo y admirador de esta rapaza. Bueno, muchísimas gracias. ¿Cómo se llama usted? Alfonso Monxardín II. Muy bien, pues Alfonso Monxardín. ¡Ay, es su hijo! Es mi tío, carajo. Soy su tío. Bueno, mirad cómo estoy. Monxardín, por favor, vente para aquí. Planazo entre dos Monxardins. Ya me digan qué fotazo tenemos aquí. Sí, bueno, moitísimas grazas. Además, cultura. Venga. Cultura é suficiente nestes homes, Cultura total de Ourense. Moitísimas grazas. Grazas. Gracias. Chicos, preciosas actuacións, as vosas. Non era boa. Viva o Carballo de Padroso, non? Viva, pero que non viva tan lonxe. Sí, viva. Tenemos que durar máis ou menos o que vai a durar o Carballo Padroso. A eso estamos aquí. Moi ben. Moi fantástica a vosa actuación. Bueno, que diríamos hoxe? Eu diría que amase a producirse, non? Está bo claro, non? Que sempre aí hubo unha presencia de algo esotérico que fixo que estaba funcionando todo, habíamos probado dúas veces e fallou. Entón, quero dicir que había algo esotérico, non? Pero bueno, a pesar de todo, o importante é estar aquí, non? O sea que... Os tarabelos aí funcionando a tope, non? Bueno. Moi ben. Bueno, foi un día precioso, Desde logo, ese árbol tan maravilloso, tan frondoso, pois de logo a todos nos encheu de ledicia. Pasamos ben aquí co Bieito, un día maravilloso. Moitísimas gracias, amigos. Bueno, gracias a ti, Veña. Bueno, artistas, valoración deste día en Padroso. Fala ti, Armando, porque a min dá má risa. Bueno, esto, a valoración solamente pode ser positiva, fantástica, fenomenal, sorprendente. E nos convoca un árbore, un carballo, e reúne, consigue concentrar a unha chea de poetas, de escritores, de músicos, e todos ao redor do carballo. Bieito Ledo ten algo que ver, porque é o amigo do Carballo, pero a hora da verdad é un día, unha festa que hai que arrepentir, e o ano que ven nestas datas temos que estar todos de novo aquí con moita máis xente que veña a loar o árbore que hai que abrazar, o Carballo de Padroso. Este ano foi unha bonita edición xa, verdade, Armando? E que estiveches o ano pasado? Sí, bueno, vai medrando. O ano pasado era unha cousa familiar, e este ano, bueno, unha chea que un non daba falado con toda a xente que veu. Pero xa o ano que ven vai ser... Non sei que vai ser. Pois estou pensando, estou xa... podo facer o de futurólogo? Bueno, ano que ven, pois traeremos un cento de autobuses. Isto será pois moi parecido a unha romería tradicional. Virá a xente, comerá cas súas viandas, farase festa rachada, e teremos que comezar ás 11 da mañá, non?
Sí, a las 11 de la mañana. Comenzaremos a las 11 y remataremos cuando cadre. Cando cadre, ata co corpo aguante. Claro. Uno che parece ben. Pero ademais, mira, marchamos. Quería hacer unha recomendación. Unha tapa. Sí, por favor. Recomendado por un mariñeiro de cariño. Wow. Que é moito, eh? Hasta aquí cheguei. Sabes? A xente de cariño, a xente de cariño. Mira, cariño, que nome. Cariño, cariño po Carballo de Padroso. E por que estás aquí, cariño? Pois pues estou de emigrado do mar. Emigrado por esta xentiña, estes ambientes naturales de paz e tranquilidade. Vi fai dos días do mar tomando 4 pastillas ao día pa dor de cabeza. Ah, e cheguei aquí e levo 2 días exactamente sin tomalas. Con eso digo. Estás escoitando silencio, como di mi colega. Estoy paz, estoy un... Claro. Noraboa, no noraboa por saber esto... escoller. Daste conta agora, como que digo eu, que no meu poema, que nas tellas hai unha recendo do mar, é verdade, aí entre as tellas, pa prova máis palpable, este amigo de cariño. Certo, amigo de cariño. Certo. Armando, despide ti, que senón Marina vai nos cortar. Bueno, pois deica o ano que ven, en Padroso, abrazando Carballo, e escoitando... Boa música, bons poemas e o himno As Letras Galegas de Marina Sánchez. Eso merece, eso que acabas de decir, merece un abrazo, Armando. Polo himno, polo himno, ¿eh? Amigos, una aperta. Qué maravilloso sodes, qué maravilloso sodes. Ese himno puso nosos pelos de punta como escarpias e cantamos como, bueno, como se diría, como verdadeiros bardos por unha vez. Hasta canté eu. Bueno, xa se pode querer, graciñas. Non pensas no noso, miña cabra cucheiriña, e que non tes corazón, nin sabes de medicina.